Ola, eu son Valeria e hoxe vou facer un pequeno resumen sobre este libro, Unha estrela no vento, de Ledicia Costas. Esta é a historia dun neno chamado Miguel, que un día, por desgraza, recibe unha malleira forte, por iso estivo uns días en repouso. Mentras tanto, os seus amigos quixeron vingarse por el, polo que haberá unha gran pelexa cun final tráxico. Por outro lado, tamén comeza a convivir co seu primo, Abel, o cal ten unha discapacidade, pero é moi listo. En este libro tamén poderemos observar a relación coa súa amiga, Reina, que por desgraza é irmá do rapaz que lle deu a malleira a Miguel. Agora vouvos a falar un pouco da escritora deste libro, que é Ledicia Costas. Ela naceu o 19 de setembro do 1979. A parte de escritora galega, é abogada. Obtivo o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil en 2015, debido ao seu gran libro Escarlatina, a cociñeira defunta. Agora dareivos a miña opinión sobre o libro. Bueno, a miña opinión é que é un libro moi entretido e moi fácil de ler. A lingua é moi fácil e sin complexidades. Tamén vos falarei dos personaxes. O meu personaxe favorito foi Miguel, pero tamén Abel. E agora dareivos a razón diso. Miguel, como personaxe, gustoume porque pensa moi ben e é moi simpático. E Abel porque é moi listo. Para rematar, o que vos podo dicir deste libro é que o leades, xa que está moi recomendado porque é moi bonito, a pesar de ter un final tráxico. Se vos gustou o resumen, ledio. Adeus.